Todos aqueles amigos manifestaron-nos a súa sorpresa por escoitar aquele cantor tan bon e para eles tan desconhecido. Para máis detalles, pódese consultar o libro de Memorias de Benedicto, Sonata de Amigos, Xerais, Vigo, 2008, tendo en conta que o Bene comete a pequena imprecisión de situar no día 9 o que realmente sucedeu no día 8, e de aí salta para o 10 en Santiago, coméndose o concerto de Lugo. O día seguinte, 9 de maio, por tanto, estábamos en Lugo para celebrar o segundo concerto da xira, esta vez no Círculo das Artes, no Salón Grande, que non estaba ni medio cheio porque a publicidade fora moi má. O noso querido amigo Luís Macía, Papís, fora o encargado de facer a xestión para que publicaran unha nota de anuncio para o acto, método gratuito e normalmente suficiente para un acto cultural, pois na altura celebrábase tan pouca cousa que cando había algo asistía toda xente que tiña un mínimo de interese por estas cousas. Pero aquel día, o Progreso só publicou unha nota mínima e escondida na que anunciaba un recital de música galaico-portuguesa, co que moita xente debeu de pensar que se trataba de música medieval. O resultado foi que, a diferenza de Ourense, onde había unha sala medio cheia, en Lugo había un salón grande medio baldeiro. Con todo, o concerto correu ben. A xente, como non podía ser de outra forma, tamén ficou encantada. Como curiosidade, direi que foi a única vez que lle escoitei cantar en público a canción Menino Doiro. Entre os asistentes estaba Xesús Alonso Montero, con quen logo iríamos cear, e que tamén aquí comezou unha fonda amizade co Zeca. E por fin, o día 10, estamos en Santiago, no Burgo das Nacións, daquela sede da Facultade de Económicas. Remito tamén agora para o libro do Benedicto, que fai unha detallada descripción do multitudinario recital, no que, como é sabido, por primeira vez, o Zeca cantou Grândola de Vila Morena en público. Só quero engadir dúas cousas. Unha é que o día seguinte viaxei co Zeca e a Zélia no seu coche para Portugal e fun testemunha do entusiasmo con que o Zeca contaba o concerto de Santiago aos seus amigos de Lisboa e Setúbal. Nunca tiña vivido unha experiencia semellante. A outra é que no verán de 1973, estando eu de visita, acompañeinos a Melides, unha pequena vila costeira onde pretendían alugar unha casa para vacacións e, por casualidade, cadrou de pararmos a comer en Grândola. Mentre o resto da xente facía tertulia co café, o Zeca acenoume para irmos pasear e fomos ver a sede da Sociedade Musical Fraternidade Operaria Grandolense, naquela altura pechada pola PIDE, a Policía Política, o lugar onde coñecer a xente que lle inspirou a súa canción "En cada esquina un amigo, en cada rosto igualdade". E comprendín por que unha canción que nunca cantara en público, sen embargo, foi na cantar a Santiago, porque volveu a encontrar aquel ambiente de solidaridade e fraternidade que o inspiraran en Grândola e que contribuíu de xeito decisivo para a profunda relación que axiña o ligou a Galiza e aos galegos. Debemos a Arturo Reguera este testemunho, que foi o testemunho máis completo que nos chegou do que aconteceu no día 9 de maio de 1972 en Lugo. Entón, antes de máis, queremos agradecerlle que nos enviase estas palabras e que nos permitise lelas. A partir de aquí, o único que podemos manifestar en nome da organización deste evento, non? das escolas de idiomas, o Liceo Anxel Fole, o Liceo Ollos Grandes, a Asociación Cultura do País, e a nosa grande ignorancia e os múltiples enigmas que temos sobre o que aconteceu aquí. Por iso, preferíamos comezar coas palabras do que sabe moito máis que nós, e xa cedervos a palabra para cada un conte o que sabe daquel concerto, mas non só, tamén o que significou o Zeca para cada un de vós,
Ou como era o Lugo daquela altura, como se vivía na primeira metade da década dos 70 nesta cidade. Entón, moito obrigado por estares aquí, moito obrigado tamén as entidades que colaboran con este evento, a Asociación José Afonso, con os quais tenemos un concerto moi bom as 7:30 e unha conferencia as 5:30, e tamén ao apoio dado á Concellería de Cultura para que este evento se realizase. Entón, cedo-vos a palabra. Bueno, xa vistes que nos programa no comezo aquí así de xeito informal. Todos sabemos e non sabemos nada. Do ano 72 non... Ainda estaba moi pipiolo en cuestións sociopolíticas. Do 75 sí, no Salón do Corazón, no Salón de Actos do Colexo, sí que fomos. E eu creo que ese concerto foi auspiciado por Benedito e Iriana, parece que éramos, digamos, era unha especie de embaixadores do CECA e aquí en Galicia. E, bueno, é unha cousa que non era... É como se agora aquí nos metemos, non? Nun ambiente raro fora, non? Non raro no sentido, senón totalmente de costas a cualquier preocupación política e social, non? Entón, para non ser algún misterio, meternos ali naquel salón de actos todo oscuro, xa había... Xa me parece que había algo de luz por ali, xa empezaban con esas modas. E o que contaba antes Elena, que nun momento determinado sacouse unha pancarta nunha... Non recordo exactamente que algo referido a Galicia, mellor era... No, o que pasa é que no 75 a xente estaba toda moi movilizada, non? O CECA significaba para alguna xente, pois, non sei, unha voz de libertade, non? Entón, nese momento, pois, nós que asistíamos ao concierto, pois, sacamos unha pancarta, pois, reivindicando un pouco que é Galicia, non? Entón, foi moi emotivo, a verdade, non? É, bueno, é unha experiencia que recordo, pois, moi agradable. Paseos entre a xente por ali a pancarta, por abrindo, aquelo patronado, non? Estaba o salón cheo. Sí, o salón estaba cheo. Sí, moita xente, sí. O mellor habría que ser 200 persoas ou así, porque un... Sí, estaba todo mundo de pé, estábamos así. Bueno, tú tamén estabas, non? Sí, era un local moi pequeno. Sí, había moita xente. O que sí, eu falei con da Fonte remitiu-me a Arturo Reguera, que decía que era o que sabía. Ele recorda que, díame da Fonte, que no ano 70 e tantos, que ele estuvera pasando por cerca por Lugo, ele concilia, que non les prendieran o concerto, decía, que les prohibiran as cancións. Entón, despois, Juan Rompe falou co Goberno Civil, do Goberno Civil non tiñan archivos, só os archivos tiñanos a partir do ano 72, fomos ao registro da ICAI en Ramón Ferreiro, entón unha rapaza díxeme que só tiña constancia dunha salida, dunha... O sea, que se permitía un concerto, pero non especificaba de quen era o concerto, senón que era a música portuguesa. E a data de salida, que me deu, era do 27 de marzo de 73. Ponía central de música portuguesa na normal. Ponía, o papel ponía na normal. Non se sabe se porque dixo que estuvera mirando, porque normalmente hai cartas que entran e salen se se aproban as letras ou non, que as cartas non as atopou, que só encontrou un registro de salida de que se permitía facer un concerto de música portuguesa. E a data de salida era eso, o 27 de marzo de 73, e que non tiña máis. Claro, me falaban de Macía, da Arturo Reguera, tamén de Macía, de Papisa, Papisa non está, que estuveran organizando, pero non sei máis, o concerto dos 75, 76, que hai xente que des, o sea, que estuvo ali, Branca, vos, eu, pero exactamente non sabemos a dar, non que organizara ese en concreto. E non houve maneira de saber. A impresión que daquelas non había móviles, nin as famosas citas, pero de vez que unha cousa así medio clandestina, ali vamos, aí nos metemos, e o carai, correu sabo de que había eso e... Todos os xeitos, Xosé Afonso era conocido xa antes, aquí moito. Xa máis. Era conocido as súas cancións. Eu creo que moita xente conocía sen discos e... En cintas.
Sí. Os casetes. Eu personalmente conocíno en París, además, foi moitas veces ali él a cantar. E donde aparecía él, íbamos todos os galegos a escoitalo. Sí, sí. Éramos grandes admiradores dele. E que lembranzas tes da que tenga os pues, conceptos de París? Pois, pues, moi lembranzas estupendas, non? De como cantaba él, me encantaba. E, non sei, ainda tararé alguna canción, si me acordo de alguna canción que non sei cantar, non? Ya, como que sei que temos en casa desde medio, xa. LPs. Están de color na madeira, xa. Eu en casa teño varios LPs. Lembran algunhas das cancións que tocou aquí en Lugo? Eso fai tantos anos. É que chega un momento que confundes ese acto puntual, que a vivencia que tú tiñas escaes cuidando máis as cancións na caseta ou no disco, entonces non sabes... Non creo que la vida por aí, que a cantou os por eso nos saltamos aí todos emocionados, que parece nos que tamén aí sí se... É posible que se acabaron os Grándola de feito había se convertido nun himno no ámbito dun movimento estudiantil que non estaba de aquelas de la mamá impacificadora. E recordo que a raíz do abril eu cantábamos, gritaba Guerga, e, bueno, empecé nós que nos levábamos mal, normalmente éramos as organizacións punteiras e pelexábamos por controlar as asambleas, porén, cando se trataba de a raíz da Revolución dos Cravos e que nos unimos e cantamos en distintos centros. Sí. E recordo tamén unha forma emocional, cando creo que foi na nosa tradición, cando nos apalearon aquí na calle Aguirre, e nos colleron do lado aquí, e nos pegaron os tíos allá. E ao final, os resistentes, que non hemos escapado, pois cantamos a Gran Dura de la Moneda. Dicir, son como... Pero claro, ¿no? Eu, ao recitar, sí que non existí. Pero Grándola sabía se convertira xa nun himno de resistencia no ámbito estudiantil e o cantaba moitísimas veces, moitas veces incluso terminábamos cantando máis veces tal vez a Grándola que o himno galego internacional. Sei sí, porque era pues, máis modernista e non chegaba máis a nosotros. Ligabas incluso con Grándola. Mas non solamente o que dicía, sino a voz dese home. A voz dese home é algo... O me conectando un poquinho co Lugo dos 72, que eu si recordo un pouco, pero estaba daquela estaba na órbita de Alonso, estaba en Cou, e foi cando entrei nas preocupacións sociais, cando andaba con aquel rollo, que iba a morrer a lingua, todas as historias, que tenía que publicar o libro, non me acordaba como é exactamente o libro que publicara acá, Informe dramático. Eu conectara con ele, teña contacto con ele a Vilas, e aquí había foquiños de resistencia, aquí había moita lindura. Aquí había unha represión brutal, e probablemente ese concerto se fixo no ano 72, pues anunciaran o propio progreso, quizáis, por prevención, para que non se secuestraran incluso o ou non ter problemas, anunciara como música galego portuguesa, co cal levou a que moita xente nin Alonso se sinterou, porque, bueno, estaba emitido, era o PC, que era a clase que non militaba, e por eso chegaría a él. Pero eran épocas moi, moi tristes, e que che censuraban. A Elena probablemente recorda tamén un programa que depois pasei da órbita do PC ao ámbito do nacionalismo, nos anos 74-75, foi en 1975 cando fizemos un programa en Radio Lugo, que era Galicia, sempre, sempre Galicia, non recordo, sí, sí. Porque as more tamén anda a Velas Vir, oh, joder, había que mandar todo a veces unos vencidos en algo absolutamente todo, porque era música clásica y tal. Luego era un desfile donde estaba, pues, los famosos policías que me machacaban por todos lados. Algún de ellos incluso, a mí no decía un nombre, pero algún que acaba de publicar algún libro de poesía en galego por ahí. Ahí se mola. Bueno, mola, se echó. Pero, pues, que era, andaban... cando nos collían nos machacaban. Era a prueba da clandestinidade onde funcionábamos en células que non nos conocíamos ni os nomes, uns aos outros. Un pouco para que se sepa como era. A nivel político, aquí había algo PSP que bueno, estaba un catedrático que era muy bueno, que era un tío Vilera. Pero considerábano como unha especie de floreiro e estaba ben, que era a esquerda. Pero a esquerda real, que era o PC, que era, bueno, que estábamos todos, pues, esos 50.000 partidos que había,
sí que nos andaban muy encima, ¿no? Lo recuerdo, una época muy negra, muy negra, muy negra, cuando tuvieron a Lois aquí, que lo daron a un fuerte arraído. La detención dos compañeros de ETA que venían aquí y que le metieron la cabeza en palmes de merda y respirando y pasadas muy, muy putas en las desguaces, etc. O sea, eran épocas de represión muy fuerte que ya tenía más o menos, es decir, que nos tenía más o menos controlados, pero con Carlos Varela, que también fue una persona muy importante en una época negra, que vamos, que cuando te llamaban, te daban, te metían contra las cordas, ¿no? Y a los chavales nuevos como a mí, por ejemplo, me mandaban a familia, andaban siempre que a familia, que si era terrorista, etc. El que quería era neutralizarse los efectos de estudio, ponerse todo el mundo en contra y tal. Un movimiento aquí político era muy minoritario, ¿no? Porque bien, porque es el... Tampoco se aquece mucho. Pero mira cómo era, ahora que falas de Mora. Como ahora iba por el parque Rosalía de Castro. Yo chino, porque, bueno, no empecé a mencionar cosas, yo los saludos con ojos a todos, caras. Ahora saludos porque soy muy democrático. Pues Omora era un tío capaz, tenía una mujer muy así, muy chamativa y tal. Como ella miraba por el parque, acercaba a su tío y San Quintino pegaba y una malleira. El tío que miraba para la mujer. Y eso pasaba impunemente, claro. Ah, era que mandaba. Esto también es historia, para describir un poco lo que había. Bueno, Portugal sería tan parecido, ¿no? Antes de... Caíto. Sí, no vivimos en 1942. Sí, claro. Sí, claro. Debía ser, debía ser. La plaza mayor, la plaza. A pedido de días para asociar. Sí, sí, sí. Así no acabó Castelo, no lo sé. No tres años, sí. De verdad estamos, bueno, esto es donde a mayor a divagar moito, ¿no? Por ejemplo, o policía o Caíto, que estaba mayor no tres años, no campo Castelo, y sacaban la pistola, por no era nada. Se puñó encima del mostrador, ¿no? Ahora, que en tiempos más modernos, o famoso Amedo, que ha ido corvo Amedo, tuvimos otro... Amedo. Bueno, vamos contando a neto para que veáis que eso no cambie, ¿no? O Amedo, pues, ¿qué habrá de eso? ¿Cinco años, seis? Que estaba preso y estaba preso y ya de vez en cuando aquí de permiso. Sí, sabedes que ahí no río Miño hay una cosa que se llama esa casa de turismo rural, a Cervera. Entonces yo dentro como un sitio pequeño que así un estadocinho muy rústico como si fuera un pase y tal, y estamos amigo igual con Lois, con Elena, estábamos tres ojos, ¿no? Y había un paisano ahí de esos de gorra que se perdió por ahí y conocer los donos y tal, y entonces el tío, no sé, ahora quiso invitar al señor y saca cartera y empieza a sacar billetes de 500 euros. Así, ¿eh? Era para grabarlo, ¿no? Era para grabarlo. Y dice yo, paisa, coño, ¿qué títulos de esto? Y dice, o Amedo, yo de estos tengo muchos. Era cuando a guerra sucia contra ETA, ¿no? Pero él estaba preso en aquel momento, pasa que le daban permisos. Estaba por aquí, que... Sí. O pai vivía con Ramón Ferreiro, que era un escopetero de cara de o pai también. Pues... Pero ainda non se viran os euros con billetes. Pero dimos de verdad, pero un feixe deles que aquilo impresionaba. O mesmo tío, un fanfarrón do oeste, empeza a sacar ali, e dice o paisano, ostras, e ti como tes eso? E dice, desto teño moitos. Tengo moitos, mejor de falar castellano. Tengo moitos. Eso sí que era para grabar, vender yo mellor a Interview, verdad? Porque eu estaba ese rico. A música dos Zeca chegaba só a un grupo, digamos, de persoas moi, moi politizadas, a un grupo moi restrito, ou chegou a penetrar a nivel popular na cidade, para além do grupo de persoas así máis concienciadas? Home, supoño que a xente que tiña sensibilidade artística, porque non sei quen comentaba aquí que se un dos concertos o patrocinou o Ballín Clan. E agora poden haber terminado, porque... Non. É unha pena, Tonina ten boa memoria deso, e iso que eu estuve na directiva de Ballín Clan. Pero era outra época, nesa época non sabía quen era directiva, estaba Carmen Fernández. Bueno, pero algo ten que estar no arquivo. Xa estaremos en contacto, vou a averiguar isto, porque para agora recompoñer este pequeno acto, canto máis datos se lle metan, da que agora non os entremos, é cuestión de desbotalos ou reafirmalos, non? Podes saber. E o concerto do 72, realmente, quen organizou? Da Fonte andaba
É que Tamonte recorda que el trouxo o Zeca e a Tilía e que non lles permitiron o concerto, que estuvo paseando con eles por Lugo todo o día e que o concerto non se realizou porque lle prohibiran as letras das cancións. Si, sí, eu do ciclo, logo, pero eso, sí que eu creo que foi posterior, eu creo que... El recorda, lembra iso, que falábame de Arturo Reguera, o que pasa que non consigo falar con él... Eu encontrei un testemunho na internet, pasando non estaba asinado, non sabía que non escribía, que falaba de outro concerto no 73, sí, que si sí foi prohibido, ou que si sí, non se chegou a realizar. Pero eu... Mas iría, e se investigar, que parece, sí, non? Entón, puf, até pode ser que teña habido tres concertos, o dos 72 que se fixo, o dos 73 que non se fixo, e o dos 76 que se fixo. Que foi o que prohibiron, Carmen. O de Silía. Creo que houve un concerto con esa xente. Porque o Luis Silía tamén o conocí en París. Sí. E, bueno, sei, recordo que me sonaba de que iban a vir. Ahora mismo teño ese recordo, non? Teño un pouco difuminado, non? Porque me parece que sí, que viñera Silía e que non o pudéramos ver, pero que viñera, non sei, estaba anunciado. Pero eso debe de ser despois de... máis tarde. Despois do dese que recordamos de No Sagrado Corazón. Tú mira que abuelitos. Sí, os avós que antes recordaban todo pé a pá, que na aldea non tiñan outro acontecimento, que deberías gravar de por vida para tres generaciones. Contaban os netos todo pé a pá, e chovía, e nevaba, era isto pola mañá outra. Non, a verdade, moi imprecisa. Hai moita dispersión, moitas cousas. Non, é que ademais non deixa de ser un home moi valioso todo iso, non? Pero, non, como comentaba aquí Estevez, no comezo da cada un según estaba implicado, non, da actividade social, política, claro, cultural, era unha cousa máis, non era iso só o motivo de vivir, non? Claro. Era unha cousa máis, estaba empezando todo, quizás por iso mellor non... Que o medo tamén borra moitas cousas, Tamén. Porque, de alguma maneira, si Freud se aparecera por aquí, o mellor nos arranca do subconsciente e empezan a salir as cousas, pasámolas... Eu creo que soñamos máis coa represión ainda que arribamos. Me sona como que viñera aquí o que... Se viñera máis do Partido Comunista, estábamos identificados. Eu tamén recordo algo que estás apuntando a ti, que sí que lle prohibiran todo, e que agora sí que te recordaba, pero tiña moita ilusión. E eu creo que incluso se vai o baño en clan, porque estaba Carme, e Carme era... Depois chegou o profesor, estaba empezando o profesor no magisterio, de aí vengo da normal, e eu creo que sempre vamos facer un normal. Para non dar o feito no círculo, que se implica, e non facer un normal, creo que é pechar. Un resistor de salida, permitindo un concerto normal, pero o 27 de marzo de 73. O que pasa é que non lles deu tempo a seguir mirando. Foi fai dos días. Pero decía que tiña que haber cartas nas que se... Pero que as cartas non aparecían. Que, bueno, que de todas formas, co resistro que le mandou o Goberno Civil, que faltan moitas cousas que non estás en moito. Entón, que, bueno, a mellor seguir mirando podía ser encontrar algo máis. Pero se daba normal, e non poñía quen actuaba. Despois da Fonte tamén falaba de que lle parecía que había estado aquí Fausto. Sí. Pero, con Zeca, pero non sei tampouco se enteraba. Lembrades outros músicos portugueses que teñan estado aquí? Sí, viñera tamén, sí. Creo que o sobrinho de... Vitorino. Vitorino, tamén de... É que eso me decía a Fonte, pero claro, todo é impreciso, porque nadie sabe, o sea, eu sempre, o que me lembro é do Sagrado Corazón, un local que además era o pavoroso, que era un pequeno escuro, era baixo. Tiña algunhas columnas, tamén columnas, e... Era aquel concerto. Que xa me gustaba a José Alfonso, fora velo, tiña discos e tal, pero non me... O ano, eu supoño que sería despois dos 75, penso. Esteve, recordamos máis o mitin de Fraga no pabellón, verdad? Aquelo que é curioso, mira, sabedes que o pabellón municipal ten arriba como uns pasillos onde están as cristaleras. Pois os policías secretos andaban por ali e morríanse de risa. Facían así o tonto, paseaban, dándose de risa, como a quen que se maten, non sabes? E eu recordo, Fraga tiña ao redor trauxera daquelas escoltas, eran daqueles argentinos do Videla, toda aquela... aqueles gorilas, aqueles... Bueno, en un momento determinado,
Inda que, como se chamaba o... Estamos falando dos 77, 78. Xa, bueno, pero é... Posterior, pero bueno. É todo, é todo un momento, é un, no, é un instante. Ya, como se xa era... É un instante, como se chamaba... Pero esos policías se ríen. O humorista aquel, o Chichi Campos, non? Ah, sí, sí, como... O Chichi Campos, como era moi esteta, chegou a poñar na nosa terra que dixera a Fraga, susi a ellos. E non é verdad. Eso sí que me acordo. Fraga dixo, a por ellos. Sí, a por ellos. E os que estaban ali rodeando, porque había como unha pequena valla metálica onde estaba a cancha tal, sacaron a pistola os argentinos e corrían pola xe. Os policías non, eran guardaespaldas argentinos no carallo do Fraga. O Fraga chacou a chaqueta, colgou na respaldo dunha silla e dice, a por ellos. Sí, entón os tíos sacan a pistola e a xente empezou a correr hacia as costas do... Non todo o mundo, claro, porque a veces é mellor quedarse quieto. Entre eles eu, porque cando puden ver os outros como os policías, algún facía así como as atrás, e andaban se rindo con a que se maten, e abriron as portas, a xente escapou polo parque arriba, a luz, e nada. Eso sí que o vexo ahora como se fora un flash. Pero eso de susi a ellos, eso leo Quijote moitas veces, o que sabes. Eso de susi a ellos é unha fineza, que non, Fraga non está a paso. Si, sí, para antes deso se fixaran grandes movilizacións en Lugo, eh? Sí, no, ano 76, recordáis, 76, 77, a lote empresarial, bueno. Cando enxeran no parque aí, non coñeron o pabellón, as costas de parque. Xa había como máis confianza en nós mesmos para amosarnos públicamente, non? Na época de que falamos do SECA, eu no 72 xa chegou, tiña escarceos simplemente literarios, con xente que daquela tamén andaba polo PC, como, e tampouco hai por que rirse, Fernando Salgado, Paco Campos, despois dirigiu a región, estuvo con non sei que cargo de televisión con PP, etc. Daquelas andamos, eran uns rapacillos, estaba Félix Blancara con Cariño, Vida Felpín, Rodríguez Barrio, éramos uns chavalites que nos gustaba a poesía, andábamos en torno a Alonso, que nos quería vender a todo o mundo, pero que vivía aquí no parque. Pero ambiente político non había realmente, non? Xa pasara Ferrín, Pulú, tamén, con todas as consecuencias. Pero eran guetos, é dicir, cousas minoidades. Pois entendo que as cancións do CECA a nivel popular non chegaron. Aquelas eran Manolo Escobar, me parece. E nosotros coitábamos o CECA na Pirenaica, escondidos e tapados con mantas para que non... E os discos como chegaban? Alguna castel que traíamos de Francia. Tenías que traernos de... De Francia, se discos, sí. As tendas de discos non tiñan esos discos. Que bacán. Totalmente... Tampouco vendería, pero non... Eso en Santiago, se facía estas cousas, porque en Santiago sempre foi Santiago. En Santiago se facía estas cousas, igual que para coñer libros, pois tiñas que ir a Santiago. Non vendería na Coruña, que non podía. Na Coruña, eu iba a Santiago. Que a mí vivas alguna asamblea de resultado por aí. Entón, as primeiras noticias que tivestes do SECA, como chegaron? Por amigos, por... Sí. Bueno, eu na década dos 70 estuve desde os 69 aos 75 estuve en París. Entón, ele era moi conocido, porque tamén era Papi Ibáñez, e había os cantadores, digamos, que estaban nunha postura de militante, non? E entón, ali en París eran moi conocidos. Por a emigración e por a xente incluso francesa, non? O CECA era moi admirado en Francia por os propios franceses. A Maxelena tuvo oportunidade en París, para que vexades como somos a xente e tal. O Fernando Sabatero, filósofo ese, non? Ahora tan de latín e puro, pois iba de ácrata en París, non? Bueno, era que era ácrata. Bueno. Pero non, había un grupo de xente de que daban clase no seu que andaban pues, metidos no mundo ese de la reivindicación. Todos eran antifranquistas, todos. Y algunos estaban con problemas políticos, no podían estar aquí. Entonces, bueno, la figura de Teca era un revolucionario, ¿verdad? O sea, todo el mundo o consideraba eso, un cantante revolucionario. Las canciones de él pues, eran eso, pues ponían cervecente a gente, o sea, que te ponían, ¿no? En plan de reivindicar. Sí. Por lo menos yo, cada vez que oía cantar, pues entraba en cheganas de pelear, ¿no? Un poco, sí.
claro, París era libertad, y había libertad, aquí era represión pura y dura. Aquí a Iglesia, que nos iba mandando moito, pero non tanto como daquelas, era que nosotros íbamos ás procesións. Aquí en Semana Santa non se podía ir ao cine. Estaba prohibido todo o concerto. Xa non había. Xa non funcionaba. Me parece, por lo menos xoves e vendes... Xa estaba prohibido. Hasta domingo non empezaba o cine. Decir, para que vexáis como era ambiente. ¿No? Era lúgubre, era... Aquelas nos reuníamos a ver algún bareto destos que había aquí no fondo da Plaza Maior, que había aí que tomábamos un vino infame de tazas e chorizos, e teníamos como a guitarra, romper cordas. Fazíamos que andábamos a unha canción e había un tío na porta vigilando, pois se parecía el reto. Esos niveles. Hasta para cantar tiñemos medo, venceremos nos. Era un desastre terrible. Empezas a maquinar e recordas. Eu se non podemos escoitar unha canción. Si, sí, vamos, para xa vamos ir encerrando esta parte do acto. Entón, propomos vos escoitar unha canción que se chama Escandinavia Bar, que é o nome que demos a esta actividade, non? Foi unha canción que tamén, despois, por casualidade, pesquisando, chamase Escandinavia Bar Fuseta, non? Fuseta é un lugar no Algarve, unha pequena illa no Algarve, onde Zeca parece ser que tamén estivo con Benedito e con outros galegos, no? E había un pequeno bar con sardiñas e unha tasca popular que se chamaba Escandinavia Bar, no? Então, parecía, non sei se suxerente. O Algarve tamén era un lugar que o Zeca apreciaba moito, porque era case como o camiño de Portugal para África, no? Así que vamos ter unha conferencia que será o Triángulo Máxico do Zeca, Portugal, África e a Galiza. Então parecíanos que esa música podría servir para sintetizar o ambiente que queríamos criar. Então podemos escoitala e depois vamos ter moitísima máis música a 7:30 no concerto. E agora as 5:30 Pablo Esperanza a conferencia que tamén despois dará lugar a moito debate.